Hola, pues estou moi ben. Sí, sí. Hola, hola. Tal estás? Moi ben, ti que tal? Eu tamén moi ben. Hoxe viñamos a esta Corme para falar cun dos cracks do Corme xuvenil, Dario Márquez. Que tal estás? Hola, moi ben. Cantos anos tes? 18. Este- No, borresos. 18. Hoxe viñamos a esta Corme para falar cun dos cracks do Corme xuvenil, Dario Márquez. Que tal estás? Hola, moi ben. Cantos anos tes? 18. Este é o teu último ano de xuvenil. Como calificarías esta etapa? Unha etapa moi boa. Espera, borreso. É que xa non me acordo. Borreso. Hoxe viñamos a esta Corme para falar cun dos cracks do Corme xuvenil, Dario Márquez. Que tal estás? Hola, moi ben. Cantos anos tes? 18. Este é o teu último ano de xuvenil. Como calificarías esta etapa? Unha etapa bastante boa. O ano pasado quedamos de subcampeóns da Copa da Costa, este ano campeóns da Liga, é moi boa. En cantos equipos xogaches? En 6, que foron o Bergantiños, o Ponteceso, o Cabana, o Carballo, o Bergantiños... Mierda, me cago en Dios! Hoxe viñamos a esta Corme para falar cun dos cracks do Corme xuvenil, Dario Márquez. Que tal estás? Hola, moi ben. Cantos anos tes? 18. Este é o teu último ano de xuvenil. Como calificarías esta etapa? Unha etapa moi boa. O ano pasado quedamos subcampeóns da Copa da Costa, este ano campeóns de Liga, moi boa. En cantos equipos xogaches? Xoguei en 6, que foron o Ponteceso, o Bergantiños, o Cabana, o... Que puta madre! Dios, ó! Que puta rabia, teño que ter aquí algo no hilo. Hoxe viñamos a esta Corme para falar cun dos cracks do Corme xuvenil, Dario Márquez. Que tal estás? Hola, moi ben. Cantos anos tes? 18. Este é o teu último ano de xuvenil. Como calificarías esta etapa? Unha etapa moi boa. O ano pasado supercampeóns da Copa da Costa, este ano campeóns de Liga, moi boa. En cantos equipos xogaches? Xoguei en 6, xoguei no Ponteceso, no Bergantiños, no Cabana, no Malpica, no Cerqueda e agora no Corme. Que destacarías deles? A xente que fun conocendo en cada un deles. Xogar no Corme é algo especial, non? Sí, somos rapazes que nos conocemos de toda a vida e que sabemos moi ben como xogamos. Ter como compañeros a Lucas e Alejo fai máis fácil xogar ao fútbol? Sí, porque son rapaces que moven moi ben a pelota, teñen calidad, clase, sí. E ti xinteste tamén ben valorado no club? Sí, o entrenador, o presidente son persoas que sempre están aí para o que fa falta, sí. Con cantos gols acabaches a Liga? Con uns 16, 17 máis ou menos. Deses, con cal te quedarías? Co que lle marquei a Zaz, sin duda, que foi un golazo. Dios!